Aí estamos. Que tal, señoras e señores? Benvidos só a Voltas co Prato. Estamos un día máis neste mércores cociñando como todas as tardes na televisión de Galicia. Xa sabedes que nós somos xente maravillosa, Estamos aquí para facer todo o que queirades, sempre. Queredes receitas? Pa! Receitas. Queredes humor? Pa! Humor. Queredes bailoteo? Bueno, intentámoslo. En calquera caso, benvidos, benvidas ao Voltas co Prato, unha tarde máis na televisión de Galicia. Seguídenos, como sempre, nas redes sociais, @Voltas co Prato. Aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. E hoxe, con dúas pedazo mulleres. Temos dúas mulleres hoxe aquí para cociñar. Vamos, que vai ser un auténtico espectáculo. Recibimos cun fortísimo aplauso a Coque Fariña, Merche Rodal. Aplauso para elas. Ai, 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 ai. Por fin, me librei de Xulio Matos. No, Coque, estou encantado, de verdade, benvida. O sea, sénteche moito mellor a ti esa cociña que a Xulio. Sí? Sí, Bueno, Xulio botámoste de menos. Sí. Un pouco, na máis. No fondo, quérete, quérete. Sí, pero moi no fondo. Bueno, que tal por Caldas? Moi ben, moi ben. Que tal o negocio? Bueno, vai aí, vai. Sí? Vai indo, Ostras, vai que indo. guai, Moi ben, estamos Bueno, negocio ali. familiar moi bonito. Polo que me chivaron, que ainda non fun. Temos que ir, Sí, temos que ir. Culpa miña ainda non fun, pero sei que está moi chulo e que mola moito. Así que chegadovos por Caldas facerlle unha visita a Coque. Coque, como sempre, cos seus pendentes, neste caso laranxas. Laranxas. Moi chulos, Moi chulos, Igual vai dando xa un pouco de pista do que vai facer hoxe no programa. Bueno, a ver que é o que pasa. E outra que ten negocio, pero esta xa, vamos, unha institución das Rías Baixas, de Cangas, é Merche Rodal. Merche, que o verán petado de... Dos clientes habituais. Todos os veráns ven prácticamente a mesma xente. Sí? Entón é como... Vémonos de ano en ano xa son familia. Hoxe non. Esta semana marcharon uns que levaban 25 anos seguidos vindo. 25 anos? Sí. Pili Andrés de Coruña, un biquiñón. Ostras, 25 anos seguidos. O sea, Sí. pajaron os estudios aos teus fillos. Ahora, claro, xa coñecemos os seus fillos, Guau. os seus netos, claro. Ostras, espectacular, a verdade é que sí. Pois tamén tedes que pasar, visitar a nosa querida Merche Rodal e a ver quen é a que conquista a convidada de hoxe, porque vai haber moita matraca da boa, así que a ver que nos trae Pura de Ordes. Hola, chámome Purificación, son de órdenes. Quería pedirlle unha receta aos cociñeiros para fazer un peixe de festa, sobre todo o salmón ao forno. Eu teño moitas verduras, zanahoria, pimento morrón, allo, cebola. Quero que eles me den outra receta, porque son moi bons cociñeiros. Moitas gracias, un saludo para todos os televidentes, e máis para a miña familia toda. Pequeño. Venga, un aplauso para Pura de Ordes, que está con nos no Voltas co Prato na televisión de Galicia. Está de la vendo aí atrás, Bueno, que, claro, esa é outra. Estamos no mes do pachangueo, non? Estamos no mes das festas. Estamos no mes das orquestras, das charangas, que sei, de ver a familia. E nós aquí non vamos ser menos. E dixemos que este mes vai ser espectacular en canto a receitas no Voltas co Prato. Pura, que é o que queres? Atento. Coque, que lle vas facer? Pois eu voulle facer salmón, pero ao forno tamén como ela, pero dun xeito distinto, porque lle vou meter unha camiña de cítricos, laranxa, limón, lima, vou facer unha salsiña con zumo, con mel e mostaza. Que rico. E despois vou acompañar con verduriñas e con as patacas ao puñazo. O puñazo? Como é iso? Pois Como é o puñazo? patacas cocidas, e, bueno, non lle vou meter un puñazo, vou unas escachar Cun cun vaso e poñelas na pranchiña. O sea, valas Sí. escachalas e machacalas e pimba. Sí, a ver, se lle queres dar a unha así o puñazo, bueno, ti mesmo, pero A ver, bueno. isto é ferro atlántico. Ferro. Igual fondes a Acero mesa, por barcos. vai a ser. Acero por barcos. Bueno, moi rica a receita, proposta de festa, non todo vai ser carne asada e demais, podemos facer un salmón ao forno como fai Coque Fariña e a ver que nos trae a deusa das tortas, neste caso será a deusa do peixe, Merche Rodal. Pois eu pensei que como estamos no verán e por outra banda estamos tamén no mes do bonito, está o bonito fresco que está cun prezo espectacular É nos máis o mes mercados. bonito tamén. É o mes bonito. É o mes bonito do bonito. Claro. Pois vou facer un salpicón de bonito
con mariscos. Moi de con festa, mexillóns e con lagostinos, Moi porque de sempre hai festa, sempre hai invitados na casa e para darlles un prato de festa. Ostras, pues temos material espectacular hoxe no Voltas co Prato, vamos ter un salpicón de bonito, bueno, con mexilóns, con lagostinos e Lagostinos. demais, e vamos ter tamén salmón que vai ir ao forno con coque fariña. Señoras, señores, cociñamos peixe de festa, o que nos gusta no Voltas co Prato, marchamos con Merche Rodal, veña, vamos alá. Este ritmo Se baila, mira como el pescado. Eso, vamos aí. Arriba, arriba, eso, que se vexe, que estamos de festa. Aí. A esta xente gusta o salpicón. Non xa ando con Home. historias. Gusta o salpicón, normal. Podería ser A ver, cocido. Poderíamos cocer o bonito, pero hoxe ímolo facer a prancha. Gusta moito, E sabes que un día, se realmente tes convidados na casa, Sí, que queres? es que Que sobra buscas? un par de rodas de bonito, non sabes que facer con elas, aproveitas e fas o salpicón tamén, E como va, o sea, valo facer moito, vai quedar semicru, como vai ser o conto? Vou non facer. Sí, ben feito. Sí, se fora para comer no momento, así, podía deixalo un pouquiño así no punto. Non o vas secar, ou? Porque Non, se fas, non se vou fas secar, moito, por eso lle estou botando aceite. É que se faz moito, sabes que seca, e despois Vou intentar estragar non un bonito secalo. así, Vou intentar co non bonito secalo. que é. Vou intentar non secalo, non sei se cho dixen. Sí, creo que vas poder, creo que non va a secar. A xente da casa que nos chame, 881-365536, teléfono da Voltas co Prato, como sempre, o que tedes que chamar e diredes vos. Para qué? Pois para dar a matraca, que é o que nos gusta, falar con todos e todas vos. Chamade 881-365536, porque repartimos cartiños e, ademais, podedes falar con nós. Mirade que rodas de bonito, Mirade, Paco. É un bo bonito, Aquí, a ver, mira. Estaba por no cer- mercado esta Sí, mañán, Que Está por moi certo, ben de esta mañán prezo. estaba no mercado, fomos polo mercado e fomos buscar bonito. E tiña un aspecto, mira, fixade, estámoslo vendo aí, e un aspecto, daba gusto ver a peixería, O sea, É o momento. É o momento do bonito, o sea, tedes que ir a compralo agora. A 6 que está moi euros o ben. kilo estaba. Como? A 6 euros o kilo. Pois xa ves, 6 euros o kilo, cómprase ben, Hombre. moi bo prezo, e ademais é un moi bo peixe. Moi bo, é moi Cómpralo saudável. enteiro, que hai cando cho venden a ese prezo e cando compras enteiro. As ventrechas falas a prancha. Sí. Fas un salpicón de bonico, cociña, Bonico. conxelas un pouquiño para o inverno. Ai, que bonito. E aproveitas todo. Sí? Vou cocer os mexillóns. Pusen aí un pouco de viño, vale? Vale. Que che pasa? Ah, que encendido que non era, xa estaba Ah, que verando. che vai dicir eu? A ver que lle pasa, non? Xa, inda por riba, o sea, melloramos as potas, as tixolas de todo, e aínda así non lle furrula, entón xa... No, había unha pequena dúbida, xa está. Non hai problema ningún. Bueno, así que tedes as rías baixas petadas, non? É agosto, se non están petadas agora. Claro, digo que hai moita xente, ademais. Pois teño eu ganas de pasar por ali, un día. Teño unha invitación tamén. Eu xa non che digo nada máis. Xo sei. Teño unha invitación tamén de ir a Menduíña. Teño que ir a Menduíña tamén, ves? Teño moitos sitios que visitar por Ardentía, aí. miramos Ardentía fai uns Ardentía. días. Ardentía, o Mar de Ardora. Sí, sí. Ah, chamades ya Ardentía, qué guai. Bueno, ti vas ao carro romántico. Nós marchamos con Coque Fariña, veña. Vive por aquí conmigo. se baila, Mira como el pescado. moviendo la colita. El é Coque Fariña, de Caldas, Mira que traballador camiña. incansable. Ya demos cama. Que cama máis Que cama. bonitinha. Tes lima, limón e laranxa, Lima, non? limón e laranxa. Ahora, Uf, o isto vai estar salmón. moi bo, sal e pementa, poñémolo aquí. Mira, así. Eu, é que son, xo dixen moitas veces aquí, super fan do salmón. Encántame. Eu sei que hai xente que di que, falámoslo aquí moitas veces con Xulio, con Begoña, ademais, cos cociñeiros, que hai moita xente que está como un pouco aburrido do salmón. Pero hai De comer- moitos xeitos de Pero é que comelo. a min non me aburre, Mira, Mira, que é Xulio, salsiña, zumo de laranxa, Sí. zumo de limón, 3 culleradas de mel e unha de mostaza. É que ula mel, ule ten... Claro, Oh. un poquinho de mostaza, poñémolo así e o forno, non precisa máis. Ostras. Vale, mira que bonito. E agora, menta e prisel. Bueno, E queda así fresquiño, fresquiño. é moi de festa a receita e é bastante rápida de poñer a marchar, Sí, sí, sabes? é De que distí. agora A la veña. é nada. Pois vamos ao Metelo forno. aquí, Tempo, temperatura. 180 grados, uns 15 minutos. Poñede o tempo, por favor, poñede o crono. Sí, por Poñede o favor. crono porque lle vai fazer falta a Coque. Sí, sí, sí. Porque Coque cociña moi ben, pero do tempo... O tempo é relativo. Claro, eso, o tempo é relativo, o sea, Tempo relativo. ten que ir poñendo ovos destes de que Claro, a ver, fornos. é que
non é o mesmo tempo cando estás pasando ben que Claro. cando tes que esperar algo, o tempo é eterno, é relativo, é relativo. Pois é verdade, ves, a mí tamén me pasa iso. 15 minutos, 180 grados. E agora que? Agora vou pochar aquí unhas verduriñas, vale? Un Joder, pouquiño como de aceite, mira. Ceboleta, allo porro, cenoira, vou poñer aquí con un pouquiño de salsa de soya, sal e pementa que se vaya pochando. E despois vou facer as pataquiñas. As pataquiñas que lles vas pejar. Si voulle pejar, mira, están así aquí. A ver, que che vou amosar unha. Mira, espera, quero ver unha pataca como machaca. Espera, a ver se se pode ver. Espera. A ver. Vou mover aquí isto. Teño eu isto. Como faz ca pataca? Están cocidiñas. Ah, xa están vale? cocidas, Sí, vale. mira, están Vale, blandiñas. E facerlle así. Ah, Mira, queda así. E agora facemos unha salsiña. Aquí vou mesturar un pouquiño de aceite de oliva. pero vou chamar a convidada porque quero que vexa isto das patacas, Vale. porque igual non o viu nunca, Porque eu creo que a mí non me soa de velo eu. Vamos chamar, recibimos con un fortísimo aplauso a Pura de Ordes, un aplauso para ela. Peixe é um alimento que todos devemos comer. Hola, Pura. Hola. Ao jantar e as Pasa por aquí, por favor. Hola. Bueno, Pura amiga do programa, ben vestida para un día de festa, así dá gusto que veña a xente con ganas e con ilusión a voltas co pratos. Pura, non sei se... Bueno, antes de nada, benvida. Benvida. Non sei se algunha vez vires as patacas así a puñada, non é? O puñazo, o puñazo. Puñazo. Pois non, Que coces... é a primeira vez, mira. Unha pataca cocidiña. Mira. Ti mira como fai, Poñémola así, ten que estar cocida. Vale, ben limpiña, cocida, e despois Con vaso. un vasiño. E logo arriba voulle poñer, eu estou facendo aquí aceite de oliva, allo en pó e un pouquiño de Esto prisel. botarei no eu. Sí, xa llevo botando eu. Porque a mellor... E despois se poñelas na plancha e listo, pódense facer no forno tamén, na freidora de aire. Ah, na airfryer tamén valería. A ver, a airfryer ao final vale para todo. Sí. Eu fago salmón na airfryer. É que queda moi E queda moi ben, Queda moi E non nos ben, moi seca ben. nin nada, queda moi ben, a verdade, Recomendable. Teño salmón no forno. Ah, Pero eu non lle puxen o que lle postí. Eu puxenlle unha camiña de limón, laranxa e lima e despois unha salsa de laranxa con mel e con mostaza. Admite todo. Admite Todo. Admite todo. Todo non, pero Mira, dá casi. gusto ver este traballar. Verdad. Sí. Vamos a baixar. ahora desde que estou reformado como presentador deste programa. Desde que cumplimos os 4 anos, o meu propósito é axudar un pouco máis. Ah, bueno, pareceme un propósito Vale. maravilloso, maravilloso. Pasa que tedes que ser conscientes de que ao mellor podo liala. A ver, es que normalmente os propósitos están para cumplilos. Por eso. Claro. Pois hai que facer un esfuerzo. Pues como ule, É que a salsa de Coa soya, soya fai que caramelice todo un pouquiño. Moi ben, O que hai que ter en conta que a salsa de soya despois non pasarse co sal, Porque está... Porque xa é salgada. Sí. De feito, chamamento. Hai que perder o medo a usar a salsa de soia. Sí. Porque tradicionalmente mirámola así un pouco mal. E hai que usala. Ti non sei se usaste algunha vez, Pura, usaste a salsa de soia. Algo, pero pouco. Ves? Claro, é que a xente non usa. Sí. Non usa. Queda súper ben en calquera cousa Sí. porque axuda a caramelizar as verduras, aportalle o umami ese que Sí. ditan que é eso, o sabor definitivo. O que fai universal. Que, sí, o sabor Diferente. definitivo. O sea, o umami é como ser de Arzúa. Os elexidos, non máis, non hai máis. Bueno, que che parece a receita? Maravillosa. Sí. Polo que se ve, De momento veslle boa pinta, bo aspecto. moi bo aspecto. Pois entón imos ir ver a de Merche Rodal. Vamos por aí. Vamos por aquí. Con Merche Rodal. Benvida. Uf, Que tal? Buenos Moi días. ben, eu creo que ese bonito xa está. ese bonito está bonito, Ese bonito está bonito. Sí, sí. Comprámoslo na peixería esta mañá. Sí que estaba a 6 euros o Precioso, kilo, estaba enteiro. Fresquiño, A 6 euros o fresquiño. kilo estaba. A 6 euros cando con Non hai mercas que facer. enteiro. Deixamos aí que arrefríe un pouco. Podría ser cocido? Sí, podría ser cocido. Bueno, poderías estrajalo, se o coces. Pero así facémolo nun momentiño e despois cando este un poquinho frío poñémolo aquí coas verduriñas que teño cebola e os dous pementos, o vermello e o verde. Vou facer un experimento. A ver, que queres facer? Aquí non se ve nada, pero quero que ulas isto porque xa vas a ver só o color que é. A ver. Ule. No, ti, Ule, acércate. Que crees que son? Hombre, verduras. No. A ver, Ule aí. Ah,
Mejilloso. Home, é cule... A ver, vou non destapar para que me xades ben na Que casa. pode cheirar o Home. loureiro, que Mira pa é o aí. que cheiraba. Buah, pedazo de mexillóns. Con loureiro para que lle dé unha volta a Begoña Ai, a mí me Vázquez. encantan, mira, así. Buah, están boísimos. Con viño e con Deixos loureiro. abertos xa están. Sí, xa están abertos? Sí. Vamos alá. Wow. Pure, non sei se ti és do equipo loureiro. Fas con loureiro así o... Gustame o loureiro para moitas cousas. Sí? A mí tamén. Pois mira, Que antiguamente, a Begoña no, a Begoña non me Bego gusta, pero... non é nada fan. Xulio, Sí. sí. Pero é o bonito, que non a todos Tamén. nos gusta o mesmo. Eso é o bonito. Claro. Ti estás co bonito hoxe, Eso cuidado, é o bonito É é bonito iso. da vida, claro que Sí. sí. Que Que non casarte, seamos que todos iguales. Bueno, Senón malo. tens razón. Merchi, perdón antes que te cortei. Tarlle facendo un salpicón. Claro, vai estou levar. facendo un salpicón de bonito fresco. Moi ben. Que vai a levar ese bonito en anaquiños, pero tamén vai a levar as verduriñas, que as deixei amolecendo aí un pouco co vinagre, co aceite, co sal. E agora voulle botar os lagostinos, os mesillóns, pouco máis, o bonito, Ou aos ovos. Ai, os ovos. É que o Eres salpicón Dios, con esa, leva ovo... moitas cousas. Claro, o aliño está aquí dentro, xa. Botarlle maionesa, non ou non? Vou facer, coa mayonesa teño aí, vou facer unha salsiña rosa, así Gústame. desta de cóctel para Dos poñerlle anos por- 80. Sí. Moi ben, salsa cóctel dos anos 80, moi ben. As cousas boas volvense. Volven. Sí, sí. Volven Porque, además, Merchi ten unha cousa moi guai porque ten unha mestura entre modernidade e ser clásica na cociña. Entón, mantén a tradición Porque me gusta e dalle moito. a volta das Rías Baixas. Dalle a volta ao prato. Claro, exactamente, dalle a volta ao prato. Bueno, tenche que preguntar cal das dúas levarías ti para a casa, xa sabes. Ai, eu podes- levaba as dúas. Eu tamén. Xa, Levaba as dúas. xa. Hombre, Pero hai algunha que che guste, o sea, que che entre máis polos ollos, ou non? é que casi non che podo decir, porque as dúas están moi ben. Claro. Ten Moi que ser ben. difícil hoxe, eh? Ah, hoxe está complicado, Está Está complicado. complicado porque son dous pedazos de receitóns. Pois nada, entonces vouche pedir que vayas á zona de sufridores ali a sentarte despois A chamar. sufrir un pouco. Sufrir un pouco. Bueno, Vai, pois volvete. pónmelo. Ai, que lindo, como digo amigo meu. Ai, Un que lindo. aplauso para Pura que está con nós. Ben de ordes. Bueno, neste mes de agosto todos son festas, E iso notase nas nosas mesas. E ante grandes excesos, temos grandes solucións neste programa. Por iso hoxe cociñamos pratos de festa elaborados con peixe de tempada, receitas moi rumbosas, ben sabedeiras e, sobre todo, algo máis lixeiras do habitual. Bonito, salmón, xarda, xurela ou sardiña son peixes azuis que están no seu mellor momento nestes meses. E sexen salpicón, ao forno ou cun recheo algo especial, viste unha comida con aquel diferente, xa sabedes. E se queredes o as para matalo tres, arrimádelle algún marisco que vos guste. Xa veredes como os vosos convidados festexan estas receitas tan mariñeiras, volvendo moitas máis veces pola vosa casa. Así que seguídenos, como sempre, en @voltascoprato. Aí temos absolutamente todo, ou polo menos ímolo intentando. Vamos con Coque, porque voulle mirar como lle vai o reloxo, o tempo, porque ela perdese. Vamos. Por aí. Coque, que? Non é que me perda co tempo, que confío en ti. Vale. É diferente. Oye, é que... Vale, pues vouche dicir. Como vai? Paramos. Como Vouche vai? dicir que neste preciso instante chegamos aos 10 minutos. Ah, bueno, maravilloso. Quédense Pois vai. cinco. Quédense Bueno, pois vou mirar como vai. Vamos a mirar Vale. como vai. Porque igual hai que baixarlle A ver, un pouquiño. mírate un pouco para que se vexa, a ver se podemos ver un pouco. Guau, está, Sí, vai, Está, vai, perfecto. Sí, Vai sí, indo, sí, vai sí. indo, vai indo. Imos de baixar un Ufa, como pouquiño. ulen os cítricos, verdad? É que lle quedan tamén os cítricos ao salmón. que ganas. É unha maravilla, unha combinación, vamos, estupenda. Que ganas, Hoxe particularmente, non sei por que hoxe veño con fama ao programa, Bueno, eso está ben. Yo particularmente teño un burato negro aquí. Tes un barato. Sí. Merenda cea ahora, Sí, non? É no, hora sí, de- eu casi che digo que hoxe si me darades algo desto para comer. Bueno. Ti pórtate ben e falamos. Vale. Temos que saudar a xente, porque hai moita xente que nos ve cociñando mentre está facendo a cea, así que a Ana María Varela Puñal, que leva Puñal no apelido como mítico Pachi Puñal, centrocampista do Osasuna, un histórico, pois a Ana María Varela mandamos un bico enorme, gracias por seguirnos, que nos di sempre que somos maravillosos, maravillosos, que os Será mellores. que ela é dixo. tamén maravillosa. Literalmente, que eso é moi bonito que nos digan eso, así que Sí. Ana María Varela Puñal, si é familia de Pachi Puñal, por favor que nos escriba, Porque coñecer a Pachi Puñal
Sería unha das cousas, das ilusións da miña vida. E se non tamén, escríbenos. Un bico grande, gracias por vernos. Mua. Bico. Teño moita curiosidade por as patacas. Polas patacas. Pois As mira, patacas ao puñal, podrían ser. No, ao puñal, ao puñal. a ver, o bonito é que canto máis tempos ten, máis quedan por dentro. E a costriña tamén, Claro non? que Sí, eso, fai. por dentro quedan xugosas, quedan Oh. porque son cocidas, están gordiñas, pero por fora quedan así duras, fan unha costra, quedan moi, moi ben. O sea, que o desmagar a pataca non é... Non, a coca que apetecía desestresarse e me esmagou unha pataca. Non, ten un porqué. Mira, aquí xa está Ves? facendo... Ten unha historia. Claro, claro. Todo ten unha historia na cociña, todo ten unha historia. E máis é unha receta que eu penso que para unha festa funciona estupendamente, faise moi rápido Guau. e que vai sorprender. Claro, é que eu se eu chego a casa da miña tía Esperanza, que isto non é ninguna en directa, e de repente me ten isto feito, pois... Fuá, imagina. Que, por certo, outro día conseguín que fixera Instagram. Ah, bueno. Miña pois, tía Esperanza. E sabedes quen foi o primeiro que fixo? Seguir a voltas co prato. Correcto. E despois que siga a mi coquetería. Seguir a voltas co prato, o sea, foi o primeiro que fixo, Eu, moi ben, miña tía, así me gusta. Moi ben, pois moi ben. Super fan de miña tía Esperanza. Moi ben, Esperanza, moi Exacto. ben. Vamos comer chirrodal, veña, deixamos a coca aquí coas patacas a puñada. Cando traes a tua tía? Esa é unha Esperanza, cuestión... tens que vir un día aquí. Sí. Falan Bonito. tanto de ti, este home fala tanto Sí. de ti que tens que vir a que te Un día, coñezamos. sabes que un día veu con miña nai, viñeron un día as dúas, pero miña tía Esperanza non quería falar nada. Miña Por nai qué? falaba, pero miña tía Esperanza non quería falar nada, sí, sí. E estamos aí intentando convencela, Claro. porque hai xente pola rúa que me pregunta se é de verdade, se existe. Pois non o cree, claro, porque nunca veu. Pero sí, tens que vir, miña tía. Claro. Uf. Bueno, ahora eu vouche falar, bueno, No, quero que me contes a manxa que estás aí dentro. vale, aquí que hai de aquí dentro, aparte das verduriñas, Sí. botelles aos lagostinos, estoulle botando os 5 ovos cocidos. Oh, E agora voulle botar os mesillóns. Sabes que a última vez que abrín mesillóns botarme unha bronca? por qué? Porque dixeronme, os mesillóns vas así. Que se abren así. Ábrense co vapor, pero cando quitas Ah. o mesillón da cuncha, tes Quitalo que... bicho. Claro, teres que aproveitar para sacarlle tamén O pé, o que lle chamo a pegatina, a pegatina. no? Claro, que é realmente ese músculo. O que ten Pois aí... Juana díxome, non volvas a facer os mesilóns como fixeche. Tes que Pero facerlos que así. fixeches aquí no programa. Claro, é que chamoume Juana e díxome, Que no, dis? error. Merchiña como fas así. E as barbas? Eu quítollas. Aí Juana non me dixo nada diso. Pois pregúntalle a Juana, É que Juana. Juana é darousa. Buah. Entón, Entón, claro. Entonces, claro. Ainda que na túa zona tamén hai moitísimo bateo. Sí. Moitísimo, moitísimo. E por Moañas e por diante de Moaña, todo por aí, hai Alimens moitísimo. tamén, sí. por alá. Que de feito queda a paisaxe queda moi bonita, porque ti vas por la ría de Vigo, vas vendo todo, e ves por Cangas, e así, e ves un montón Todo de... Por la ría de bateas. Aldán e tal, e ves un montón... Todas as Eso está moi bateas. chulo, mola un montón. Bueno, pois agora voulle botar os mesillóns. Estou esperando a que refríe un pouco bonito para non queimar as mans. Nada máis, xa Pero teños o non. salpicón. Espero que non. Jo, Que faciliño de facer isto ao final, Queres que che faga salsa cóctel? Home, É moi pois faciliña viñemos. tamén. Pois Veña, viñemos. vamos. Deixamos Collede aquí. papel e boli. No, preparadevos, non fai falta. Preparados porque Merchi Rodal vai vos contar a estrategia da súa salsa cóctel dos anos 80. De cando ela... Xa era unha cativa. Era unha super cativa, Sí, é o que... Xa, facían xa seus pais no hotel, por eso sabe facer tan ben. Sí, a facía miña nai. Sí, eso xo sei. Bueno, imos alá. Atención, Monzao. Poderíamos facer a mayonesa na casa? Poderíamos. Sí, por suposto. Pero hoxe non imos facer. Vale. Temos aquí unha mayonesa. Begoña, sabes que sí que o faría. Begoña diría... Esto leva 2 minutos... E faría. Sí. Pero tiña medo a que non me dera tempo. Vale. Entón, mayonesa. Entón, estas temos as dúas opcións. Ketchup. Ketchup moi pouquiño, non? Así. O sea, canto levas de Dúas mayonesa? culleradas así ben Vale, potentes. Generosas. E de mayonesa canta, botaches, máis. Aí hai uns 400 gramos. O sea, aí abaixo pon 200 e ti dixetes 400. Gústame moito. Fixen doble cantidade. Vale. Agora, Iso que é? Espera. Que é iso? Espera. Isto é brandy ou así, ou? Isto... igual non é para nenos, Bueno, pero pero podes pode. facer a mesma sen botarlle o brandy, Boto de brandy. Bote.
Grande para dentro. E agora un poquinho de laranxa e limón. Hoxe vai de cítricos, como con coque. Bueno, non temos... Gústame a túa idea. Son os toquiños de bran. De verán? De verán, sí. Ah, Un poquinho de limón, un poquinho de laranxa. E temos a salsa cóctel feita para acompañar despois o salpicón. Quero dicir, podémola comprar. Pero mirad Sí, claro, pero é que non. Fácil que facela é un pouco absurdo. Facer a mayonesa non ten nada tampouco, sabes? Claro, maionesas fixemos aquí 30.000, hasta se pode facer tamén, claro. Pero con isto podes mollar todo, o que sexa. Che! 15 minutos. Ponme música de tensión, Jaime, vamos con Coque Fariña, veña. Hai unha ovella aí. Vamos ver se Coque Fariña, cos seus 15 minutos que pediu exactamente, Sí, ten... sí. Ai, sí. Xa quitou ela a tensión, quita a tensión, Jaime. Sí, mira. Sí. Vamos para aí. Mira. Mira, É teño como cheira, mira como... Mira. o mami todo. Sí, isto é unha maravilla. O mami todo xa o teño dentro. Bueno. Oh, Pues ahora nada, presentalo aquí. salmón nunha cama de cítricos, de laranxa, lima e limón. E por riba mente e perixel. Tómalo. E zume... E a salsiña. Eso, a salsiña. Zume de laranxa, zume de limón, mel e mostaza. E mostaza. Deixalo reducir aí un pouquiño e botarlo por riba e listo, o forno e listo. E aquí podes poñer comida para 40, metes aí salmón para 40, vamos. De momento vou no comer eu. Bueno, E o que sobre xa... pero ves, mira, é unha... Ademais, mira, as patacas están, as verduras están, tes a comida lista. E que ti xa estás? Xa está. Faltame montalo todo, poñelo bonito e listo. Montamos unha festa, nada, nun vira-vira. A ver... Claro, ti vas... Claro, é que isto está moi ben para un día de festa, porque vas a asistir un vermú Claro. e sempre chegas tarde, a mellor tarde mal e arrastro. Claro. Entón- Bueno, uns van a sesión vermú, outros Claro. van a misa, e de todo, Sí, bueno, vas a Pensa que hai de misa, todo. por procesión, sempre vas tarde a casa. Pero isto faz super rápido. Sí. Moi ben. A ver... Jope. Mira, póñolle a camiña de verduras debaixo Poño. e despois enriba, mira, Sí, ti o salmón que se sinta ben. que se sinta. Claro. Mira, que bonitiño, xa verás. Poñemos así o salmón. Queres dous? No, Ponche dous? si non é para min, o sea, sí, pon o que queiras. Poño dous. Pon sustancia. Home, que quede así, mira, bueno. Proposta de presentación para o día da festa na casa, Está a xente na casa derretida, os do A telexornal ver. xa conectados todos ao aparato este que che mide as pulsacións. Xa están, eles están Xa están, todos claro. con fame, Claro. xa esperando. Mira, e agora as pataquiñas. Unha pataquiña, Due pataquiña. dúe pataquiñas. Bueno, coque vai moi ben, vai lanzada, Mira, uns tortiños por espectacular. riba. O sea, a coque non hai que napar xa. Como vai, Merchi? Vamos. O peixe é um O alimento, o nosso amigo Kim. Aí está o nosso amigo Kim Barreiros. e ajuda a emagrecer. Seja grande ou pequeno, coma peixe a miúde. Encántame o Kim. Chamade, 881-365536, teléfono do programa, queremos falar con vos, queremos repartir cartiños e queremos que flipedes, que alucinedes, que nos contedes cousas. Gusta vos o salpicón? Como a de Merchi? Por favor, chamade, Como non decidio. lles vai gustar? Xa. Está precioso. Xa, é verdade. Tens razón. É imposible que alguén che diga que non lle gusta o salpicón. É que ademais a xente que non lle gusta moito o peixe, o salpicón, o sea, o bonito sempre lle gusta, porque é como máis parecido así, non? O tengo menos espiñas, ese toque máis É que a de min carne. eu, de verdade, E sabes cando vai estar rico de verdade o salpicón? Cando este repousando aí. Claro, ben frío, aí na neveira. Sería ideal, por exemplo, facelo agora e comelo mañá na comida. A min, sabes cal me gusta? Cal? O de centola. O salpicón de centola, que? Sí, de verdad. Mira, algo... Que? É o de lumbrigante. o de lumbrigante tamén. Está moi bo, Ah, mira, nunca pensaría. Está bo. Que está moi bo. A ver, se somos 40 a comer, no, pero podías facermo a min e por resto este. Veña, vamos con pura, vamos con xente da Voltas co Prato, vamos para lá. Bueno. Por pura, que pasou? Vaya, mira unha cousa, pura. Mal ter complicado, Bueno, teo complicado. Mal ter sí, difícil, señor. porque as dúas receitas, mira, Son sí, además, estupendas.
Sabes que pasa? Mira, o de coque igual nunca o probaches, que eu nunca o provei así con tanto cítrico e tal, non sei que, nunca o provei así. Eu así, desa maneira tamén. Claro, despois hai outra cousa, que é que o de merche rodal, o salpicón de merche, non é un salpicón así moi tradicional, sabes? Non é diferente. moi típico. Claro. Entón vas ter aí un problema. A ver, Vamos fazer... darlle as dúas? Non, as dúas non. Aquí unha ten que perder. E outra ganar. E outra ganar. Exactamente. Bueno. Vamos facer unha votación coa xente do público. Veña, vou vos pedir que levantades a mão según vos parece que pode estar máis bo un ou outro. Quen cree que vai gañar coque fariña que levanta a mão? O salmón de coque fariña. Ui, hai moito salmonete por aquí, Moito de salmón. E quen cree que vai estar máis bo o salpicón de merche rodal que levanta a mão? Bueno, claro, aquí repiten. Sí. Bueno, pero bastante... Igualado, bastante igual creo que igualado. tiran un pouco máis pa coque, pero aí anda, A ver, Non sei. Vamos a non probar sei. para aprender a opinar. Vamos ver. Queres ir ver o de merche? vamos. Por veña. Un aplauso para Pura, que está con nós, a volta a escoprate. Ven de aquí. Leo. Vamos con él. Vamos aí, con merche, pégate aí. Aquí, a merche, aquí. A ver, salpicón de bonito con mexillóns, lagostinos e salsa cóctel. Claro, así deixámoslo bonitiño. Jope. Vamos a poñerlle un pouquiño de Mira, salsa. Exacto. Pero fixeron rapidísimo isto, Si, isto está feito todo no momento, O único que había Sí. cocido eran os ovos e os lagostinos, todo demais. Wow. Fíxose aquí. Isto está pa 10, E agora vamos a poñerlle un pouquiño de perexil Está me adornado. tronando a barriga. Ahora. Está, Esa está. Perexil fresquiño para adornar e listo. Jo, va, que chulo. Que preciosidade. Que dos anos 80, Merchi. Que gusto dá verte. Ala, aí vai, todos os moveuno. anos. Ai, perdón. Que gusto dá. Non pasa nada, ahora xa está. Non pasa nada, ahora xa moviches. En calquera caso, señoras e señores, vamos a dar un super aplauso a Merchi Rodal, hoxe tamén a deusa do bonito do Volta a Escoprate. Vamos con coque fariña, veña. Vamos. A ver. Isto Ai, isto. Esto está que treme. Atención, porque tedes aquí un salmón cunha cama de cítricos, salsa de cítricos, patacas, e xa non sei se apuñados, esmajadas ou zoupadas, dame igual, e O que vaya. unhas poucas verduras pasadas con salsa de soia. Por lo tanto, isto é outro espectáculo. O que estades vendo aquí de Coque Fariña, así que evidentemente tamén pido un aplauso para Coque Fariña de Caldas. Guau, Pura, chegou xa hora. Chegou a hora, é difícil. Por veña, Moi vamos difícil. probar. Tira para aí, vamos probar, anda. Moi difícil. Sí, cociñeiros, por favor, vide tamén vos. Ai, Pura de Ordes, Ai, que levantouse difícil. da casa, va, andiu por aí a voltas, pipá, tal, veo aquí o programa e dixo, mira, vou Vamos comer un probar. pouco de salmón e de salpicón. E aí está. Cando queires podes ir dando, probando as dúas receitas, e nós recordamos que podedes gañar cartos, chamade 881-365-536 e estades chamando. Veña, imos a Ordes, outra vez. A ver, Fátima, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde, que tal? Como estás? Estou encantada de falar con vos. de Bueno, saludarvos. nós encantados de que estés aquí con nós, vamos, que a verdade que é un placer. Gusta o salpicón a ti? Moito, Uf. gustame moito. E o salmón? Tamén, Es capaz de... comer gustame. Sí. Facer non, pero comer gustame. Vale, pero por iso, no día da festa tócache facelo, ti, ou non? Un día sí, Ostra, ese é o día negro, non? sí, pero bueno, estou collendo moitas ideas aí. Bueno, mira, pois para iso estamos nós para dar ideas e ademais mira que fáciles son de facer tanto a de coque como a de merchi. Fanse super fácil e moi rápidas para volver da sesión vermú. Veña, vamos coa pregunta. 50 euriños, xa sabedes, compañeiros, plas, levantamos a pregunta. 3 respostas, só unha é correcta. Cal destes peixes é máis pequeno? Xouviña, linguado ou peixe espada? Home, xa polo nome supoño que xouviña, Bueno, non? Son así as pequeniños. Supós... É difícil a pregunta. É difícil a pregunta. Vamos comprobar. Fátima. Vamos comprobar. Xouviña, un aplauso para ela, que leva os 50 euros da volta a escoprate. Moi ben, moi ben. Bueno, Fátima, pois nada, mandamos... Moitas gracias. Nada, un bico enorme, gracias por chamarnos, por falar con nós, xa sabes que podes vir, vale?
Un bico para vos Un bico. tamén. Chao, chao. Graciñas. Hasta logo, aí están os 50 euros que van a Ordes, e de Ordes tamén a nosa convidada, Pura, despois de probar as dúas receitas... Que difícil. Ai, pois... Terme que dicir, Canján. Podera daría o premio ás dúas da Xa, ollo. o premio é a saluna, máis, o sea que tampouco... sí. Coque, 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 Fariña, co seu salmón, aí está! Moi ben! Bueno, gañou Coque co seu salmón con cítricos boísimo para a festa. Señoras, señores, non marchamos, queden coa actualidade co telexornal Serán. Mañán volvemos con máis receitas no Voltas co Prato da televisión. Galicia. Chao. Fino grosso achatado, comer peixe dá saúde. Sardinha, robalo, cherne, carapau, atum ou pescado.